Que tal, saúdos? O Porriño vive a gloria europea, cita histórica pro deporte e o balonmán galego. Estamos ante a final dunha competición europea, final da European Cup EHF, un momento para a historia. Balonmán Porriño contra Valur de Islandia. Este é o partido de ida da final. Será unha fermosa batalla, un festival de emoción, che de colorido nas bancadas. Hai uns 2000 espectadores, ampliouse o aforo do pabellón en 400 persoas máis, de 1600 a 2000, está cheo, ninguén quere perder este capítulo coa historia, esta gran cita. Víctor García Pillo, moi boa tarde. Boa tarde. Que fantasía, que maravilla de partido, estamos nunha final europea. Sí, a verdade é que o ambiente hoxe é sensacional, non? Penso que vai ser un plus para o Porriño, para conseguir un resultado que lle permita soñar para o partido de volta en Reykjavik, non? Abre o partido no Municipal de Porriño e o equipo galego conserva sorbe. Zendal Porriño quen saca dentro centro da pista unha pincelada a Pillo. Que podemos agardar? Este equipo islandés, primeira vez que chega tamén na súa historia unha final europea e actual finalista da Liga Islandesa, un equipo físicamente poderoso. Sí, eu penso que vai levar o partido ao tema físico, xente moi potente, que inicialmente sabemos que plantexa unha defensa sextera moi pechada, que Aitana Santomé aplicou un dos correctivos que hai que meter cando as defensas están cerradas, non? Que é o lanzamento exterior. Pois primeiro gol desta final marcou nunha moañesa Aitana Santomé, pilar fundamental na defensa do equipo que adestra Isma Martínez, e hoxe vai ter protagonismo no ataque porque lembramos que arrastra unha doenza, unha das figuras deste equipo argentina internacional, Mica Casasola, que hai unha semana torceu un nocello e segue mancada. Move o equipo islandés, ten unha primeira liña poderosísima. Está Elisa Thompson con Magnus. Lanzamento de Elisa Thompson para Don en portería de Fátima Yelén. Primeiro minuto, unha parada da internacional argentina Fátima Yelén, un gol de Aitana Santomé. Ten que estar contundente a defensa do Porriño porque xente, insisto, moi potente físicamente, no un para un ten que haber axudas e intervir con contundencia para evitar pois un lanzamento como que fixo Thompson, non? En contacto, pero co brazo totalmente libre. Esta é Paulina na primeira liña, Carolina Bono, Paulina, e falta clara, moi clara sobre Carolina Bono, primeira exclusión do encontro, excluída Elias Dotter, pivote internacional con Islandia. Sí, esta é tipo de defensa fuerte, antropométricamente con grande, de peso, de kilos, de centímetros, pois velocidade e espacio, traballar co espacio, habilitar espacio ás compañeiras para facer un contra un do tipo que fixo Caro Bono en esta última acción. Dous árbitros gregos para este partido, Fotakidis e Kinafidis. Aitana con Zukova na posición de pivote. Chega a pelota Paulina Buffon. Esta volve ser Aitana Santomé, Aitana con Paulina. Primeira perda de pelota do conxunto galego en ataque. Magua porque atacaba en superioridade, conserva sorbe Zendal Porriño. Sí, estas oportunidades non se poden desperdiciar porque a superioridade sempre hai que sacar proveito delas. Sobre todo se é un erro propio, non? Se hai unha boa actuación da rival en portería ou en defensa, pero un erro propio é aínda máis complicado de asumir. Este Thompson con Sturludotir, poderosísima esta xogadora zurda, internacional, moitísimos partidos coa selección de Islandia. Primeiro gol, a primeira liña, e o punto máis poderoso deste equipo. Tres xogadorazas, Magnus Dotter, Lisa Thompson e a xogadora que marcou a zurda, Sturludotir. A min particularmente as tres son moi boas xogadoras, pero Sturludotir para min é a xogadora clave nos momentos complicados, non? De desatasco, de que se van as ideas. Lanzamento de Lucía Laguna. E despois ollo coa porteira, un 93 sí, de estatura, con unha envergadura que de zonas exteriores van ter que hilar moi fino as extremos porriñesas. Ollo esa porteira, tamén internacional con Islandia, como comenta Pillo, 1,93 centímetros. Dous ataques en superioridade, está se laiando o adestrador Isma Martínez, un erro e unha perda de pelota. Move Thompson,
Lisa Thompson con Sturludotir, Magnus Dottir, balón cara ao extremo, non lle chega a pelota a Hauksdóttir, recolleu ese balón e conseguiu volver a iniciar o ataque posicional. Sturludotir, Magnus Dottir, volve a pelota a zurda, esta é Magnus Dottir, penetración, gran pase cara a pivote, gol dende os 6 metros de Björnsdóttir. Ataque elaborado, moi xogo combinativo perfecto e habilitación de espacio para pivote. Realmente bo ataque das nórdicas. Tivo paciencia o equipo islandés, un equipo que leva moitos días preparando esta final europea. Compre lembrar que o Porriño tivo partido de Liga esta semana. Apenas tivo descanso para preparar esta final. Sin embargo, o equipo islandés xogou o seu último partido de Liga a semifinais da Liga Islandesa a semana pasada. Sí, esto é un hándicap importante para o Porriño que debería dárselle solucións aos equipos españoles que xogan competicións deste estilo, non? Certos, non privilexios, pero sí ser sensibles a esta situación. Serían 7 metros dende o banco galego por esa defensa de Hauksdóttir sobre Maider Barros. Dirixe dende o centro Carolina Bono, nos laterais Paulina e Aitana Santomé. Esta Paulina, internacional española, estaba aí agardando Reno Tudóttir, segunda parada. A lanzamento de Paulina Bufor. Vai ser moi longa esta eliminatoria. Equipo islandés que a máis, ata o momento nas 5 eliminatorias anteriores, sempre brillou e moito, e a máis remontando eliminatorias na súa casa en Reykjavik. Sturludotir con Magnus Dottir, as dúas internacionais con Islandia. Boa finta de Sturludotir, a defensa era de Madi, e o troco que fai Porriño, ataque-defensa, senta extremo Lucía Laguna, e para defender aparece Madi Bengoechea. Levou un golpe, levou un golpe duro. Madi Bengoechea. Pois ten que improvisar aí Isma, a non ter a Mica Casasola. Entra Aroa para defender no penúltimo. Íamos marchar a Madi Bengoechea, das xogadoras que cerran o seu ciclo en Porriño. Hai coñecido que hai 7 xogadoras do equipo que cambiarán, marcharán de Porriño a vindeira temporada. Un equipo que Isma foi creando como un puzzle durante 3-4 temporadas, e a guinda dese proxecto, dese puzzle, esta eliminatoria europea. A final, esta competición que nos últimos anos dominou o balonmán español, e hai que lembrar que hai nada, hai un par de anos xogou outro equipo galego esta final, o Mecalia Guardés. Daquela perdeu contra un equipo turco. Lanzamento de Lisa Thompson, hai golpe franco. Saca Elias Dottir dende a posición de pivote. Hai aviso xa de pasivo da parella grega. Sturludotir, Magnus Dottir, Lisa Thompson. Subida Lisa Thompson, acaba a xogar coa súa central con Magnus Dottir. Defensa interior, circulación interior, por dentro da área. Todos os sitios xa estaban aí no límite do pasivo. Boa defensa do Porriño aí, Ambientazo no municipal de Porriño, rozando os 2000 espectadores para este encontro. Xoga Zukova con Aitana e Aitana con Paulina. Carolina Bono, move Argentina de novo con Paulina Bufor. A batalla nos 6 metros de Zukova. Ven Sturludotir parando a Aitana Santomé. Son xogadoras que rozan a media de altura, anda entre o 1,75 m e o 1,80 m, a media do equipo. Aitana dubidou, xogou con Paulina, antela está Sturludotir, defenden 6-0 equipo irlandés. Ven Aitana, golazo da moañesa Aitana Santomé. Sufrindo moito no ataque. Sí, ademais con moito mérito porque estaba en contacto coa defensora e conseguiu armar o brazo e sacar un bo lanzamento. E agora freando a Aitana Santomé a Sturludotir, que vai ser un pesadelo nesta eliminatoria. Sí. Hai que aplicarlle unha defensa moi contundente a esta muller porque ten unha potencia, unha forza increíble.
sobre todo non sobre o tronco, tanto sobre o tronco, sino sobre o brazo esquerdo, que é o de lanzamento dela. Ese dorsal 25, Sturlu Dottir, jugadora que leva esta temporada en Europa 45 goles. Balón cara ao extremo, traveseiro, lanzamento de Arskei Dottir, outra das xogadoras claves deste equipo. Ese internacional zurda extremo, ven Carolina Bono, lanzamento de Carolina, 7 metros acaba de forzar. Eu penso que este é o ritmo de xogo que lle interesa máis a Porriño, non? En ataque posicional vai lle costar moitísimo facer gol, pero en esta transición rápida, con velocidade, con moito, dándolle un pouquiño de ritmo ao partido, vai estar moito máis cómoda e vai meter en incomodidade as irlandesas. Lanzamiento de Carolina, terceira parada de Reno Tudottir. Sí, bueno, decía mesma que no partido de volta das semifinales que fixo un 52% Reno Tudottir. E hoxe esperemos que non chegue a ese nivel, senón estará complicada a cousa, Eliminó este equipo en semifinais o Micholovke eslovaco, un equipo poderoso que foi finalista a temporada pasada desta competición, e compre lembrar que este equipo eliminou nos oitavos de final o Málaga da Liga Española. Maider Barros detendo a Lisa Thompson. Boa defensa de Maider Barros aí. Sturlu Dottir, hai golpe franco. Chega a defender Aroa de penúltimo na defensa galega. Sí, penso que Bono estaba atachou por dentro da área. Preparouse Ana Palomino para un troco na portería para este 7 metros. Dixo Fátima que agardase en portería Fátima Yelén para lanzar. Arskei Dottir. Lanzamento e gol. Rozando ya Faciana. Sí. Pois arriscou os 2 minutos. Jugadora internacional nos últimos compromisos oficiais clasificatorios pro Mundial da selección de Islandia. No último partido marcou 10 goles con Islandia. Esa xogadora zurda, Aitana, aí non contra un carazona central. Unha pena que non lle podera soltar o balón a Caro Bono. Volve Aitana, Aitana con Paulina, maga Paulina, arriba o lanzamento de Paulina. Grandísima recuperación de Carolina Bono. Está pidiendo calma Isma. 10 minutos, poucos goles, 2-3. Lanzar sobre a zona central defensiva das islandeses é complicado porque teñen moitísima envergadura. Penso que Paulina tiña que traballar máis encima de Thompson no seu lateral con moita anchura e non trayectorias ao centro. Esta é Aitana con Carolina Bono, lanzamento de cadera, chegou a tocar Reno Tudottir, pero vale o gol de Carolina Bono. Marcou Argentina, que sentou para coller folgos, para coller aire no banco, perda de pelota do tipo islandés. Rápido Porriño, 3-3, camiño do minuto 11, a pelota é para Aitana Santomé. Xoga Aitana con Paulina, Maider Barros. Pequenas pinceladas, está quecendo xa Mica Casasola no banco, é dicir, vai a ter minutos Argentina. Moi boa noticia para Porriño. A mala noticia é que non volveu aínda Madi Bengoechea dende aquel golpe no nariz. Segue no vestiario, Madi Bengoechea. Esta é Aitana, marcha Aitana, xoga con Paulina, balón cara ao extremo, dende o extremo. O poste, o lanzamento de Maider Barros. Que boa acción de continuidade, o último pase de fantasía de Paulina Buffon. Unha magua que non metera Magnus Dottir, meteu cara ao extremo, e a calidade dende o extremo, o segundo gol de Arskei Dottir. 3-4, seguiu máis un pro equipo islandés. Paulina con Maider Barros, e esta con Carolina Bono, quere darlle un ritmo alto Porriño. Hubo pé claro. Marca esa falta a parella arbitral, os árbitros gregos. Chama Isma a Mica Casasola. Segue fora Madi Bengoechea. Está Lucía Laguna. Lucía con Paulina, pase de fantasía para Zukova. Xogadorazo
Xogadorazo Zukova. Vaya eliminatorias, xa de un recital nas semifinais contra o Kirkbar checo. Grandísimo pase de Paulina. Sí, efectivamente, o que se iba a decir coa man dereita, mirando tendido, realmente boa finalización, pero moi boa asistencia de Paulina. 4-4, 12 minutos e medio. Poucos goles ata o momento no Municipal de Porriño. Rozou aí a recuperación de pelota Aroa. Esta Elisa Thompson con Magnus Dottir. Magnus Dottir, Sturludotir. Volve o balón para Magnus Dottir. Hai aviso de pasivo, pelota cara central. Elisa Thompson. Esgotanse os pases. E vaya golazo acaba de marcar a central Magnus Dottir. Estaba moi planas aí Santomé Zukova. Laguna. E agora vai chegar Mika Casasola. Descanso para Aitana Santomé. Aparece Mika Casasola. Mancou hai unha semana o Nocello. Impediulle xogar o partido de Liga dos cuartos de final de Liga en Elche. Nin tan sequera viaxou co equipo. Ese calendario tan comprimido para Porriño e acaba de forzar un 7 metros Paulina. Estas cousas increíbles do calendario que en 11 días ten Porriño a doble eliminatoria de Liga de cuartos de final e a final, sí, con sí. 2 partidos. Unha locura. 4 partidos en 11 días. Mika! Golazo! Vaya delicatese de Mika Casasola. Pois hai que botarlle aí, o que hai que botarlle é unha porteira de 1,93 como esta, mandarlle unha vaselina. Cuarta temporada en Porriño e a da súa despedida foi hai un par de temporadas a máxima goleadora da Liga Española. Vaya calidade acaba de demostrar a internacional argentina. Logo o equipo islandés. O balón para Magnus Dottir. Recolleu esa pelota. E que na faciana haberá exclusión para Arjay Dottir. Exclusión para extrema zurda. Está pedindo disculpas a xogadora islandesa, a Fátima Yelén. Segunda parada no encontro de Fátima Yelén. Momento importante na anterior superioridade. Non aproveitou o parcial de feito, foi 0-2 pro equipo islandés. Pois non pode volver a pasar agora. Momento importante, case que 15 minutos. 5-5 no marcador, xoga Paulina con Mika. Mika entre Paulina e Zukova, outra perda de pelota en superioridade. E agora o equipo islandés atacará sen porteira, retira a Renotu Dottir. Apareceu xa nas rotacións do equipo islandés August Dottir, que agora exerce como central. Habitualmente hai 4 xogadoras que rotan nesa primeira liña: Thompson, Magnus Dottir, Sturludotir e August Dottir. Sturludotir, Magnus Dottir. Hai os cruces na primeira liña: August Dottir, de novo Sturludotir, Magnus Dottir. O que acaba de inventar esta central, que ten unha calidade enorme. Aitana con Mika. O balón ao poste de Mika Casasola. Pois aí a segunda pelota que remata no poste. Esta máis Tocou nos dous o postes. porteiro. Sí. Foi no poste. Eu penso que lle dou o porteiro na perna. Bueno, en calquer caso, outra superioridade que vai acabar perdendo. Que non... Realmente a xogadora 33 Magnus Dottir é unha xogadora fantástica, E a xogadora que máis lle gusta a Isma Martínez, adestrador do Porriño. Efectivamente, cuarta parada de Renotu Dottir, como vimos na repetición, e despois a pelota acabou no poste. Aí está Magnus Dottir e acaba de forzar un 7 metros. E non só iso, senón tamén exclusión de Zukova. Aí penso que non se lle pode defender con tanto espacio un para un a esta muller. Ten que estar máis xunta Aroa e a central defensiva de Santomé, porque senón é complicadísimo de defender. Para lanzar August Dottir en portería na Palomino. Cambio na portería de Porriño. Gol de August Dottir.
Outra vez máis, parcial de 0-2 na exclusión. Sí. Daquel 5-5, parcial 0-2. Con accións similares, unha Sí, pérdida sí, de balón sí. e unha parada da porteira. Volve Aitana Santomé a pista. E agora minutos tamén na posición de pivote para Alicia Campo. Marchou Mica Casasola. Xoga Carolina con Aitana. Aitana, balón cara ao extremo, Sarai. Vai rotando Isma. Aparece Sarai, aparece tamén Alicia Campo. Dúas da casa. Está atacando en inferioridade. Está con 5 xogadoras agora Porriño no ataque. Hai aviso de pasivo. Está Carolina Bono. Busca un contra un Carolina Bono. Agachou a cabeza. E ollo que se encara con Carolina Bono. August Dottir. Protestas tamén de August Johansson. Si vai a chamar a atención o delegado federativo. A delegada de mesa chama aos árbitros para que lle saquen cartón a August Johansson, adestrador do Valur. Equipo que está loitando esta temporada por ser campeón de Islandia. Está na final de Islandia. Pero esa final, que tamén se xoga playoff, non será ata que remate esta final europea. Moita maior coherencia na Federación Islandesa que na Federación Española. Efectivamente. Pois como hubo cartón amarelo, quedou anulado xa ese pasivo. Volve a pista Sarai Martín, ataca sen porteira Porriño. 5-7, máis 2, máxima vantaxe do encontro pro equipo islandés. Para Carolina Bono, Sarai, Paulina. Volve o balón a Carolina Bono. Aitana. Vaya choque de transatlánticos. Aitana Santomé e Sturludotir. Dúas xogadoras poderosísimas. Balón para Aitana, zona central. Balón alto. Aí vai ser difícil, como dicías, na zona central. É complicado. Tem que xogar hacia fora moito, con moita anchura os laterales, que lle cheguen balóns aos extremos en boas condicións, non? Despois habrá que metelas, porque a porteira co envergadero que ten cubre moitísimo espacio, non? Pero desde logo lanzar desde fora polo centro non é a mellor opción. Chama Isma a Malena Valles, a central, así que aparecerá no seguinte ataque de Porriño. E segue sen aparecer Mari Bengoechea. É unha moi mala noticia, sí. Porque é un comodín multiusos no equipo porriñés, tanto en defensa como en ataque. Sturludotir con Sarai. Lanzamento de Sturludotir. En esa lateral zurda, 187 internacionalidades co seu país. Esa que ven na imaxe. Ata o momento só un gol. 45 esta temporada en Europa. Goleadora do equipo. Anda polo 1,80 m. Aí no cruce Magnus Dottir. Vaya balón, meteu nos 6 metros. Recolleu esa pelota Fátima Yelín. E a falta. Teñe que darlle continuidade a esta acción, apretando todas un pouco, hombre. Paulina con Maider Barros. Maider con Paulina. Outra perda de pelota. Cuarta xa no encontro. Estalle costando ao Porriño coller o seu xogo, non está cómodo. E tanto, leva case que en 20 minutos só 5 goles. 5 goles, sí. O ataque posicional vai lle costar porque a defensa islandesa é boa. Ainda por riba a porteira, pois está ao nivel que está, pois vai lle costar. Que pasa? Que ao xogar máis rápido é máis fácil, é máis probable que haya pérdidas de balón, non? Magnus Dottir, balón cara ao extremo, lanzamento dentro do extremo de Haus Dottir. E solicita tempo moto, ten que parar o encontro. Isma, 5-8, máis 3 pro equipo porriñés, máis 3 pro equipo islandés, desvantaxe de 3 goles e a maior desvantaxe en todo o encontro. Sí, máis da desventaxe as sensacións que está transmitindo o ataque porriñés, porque 8 goles en 20 minutos non é mal golaverás, non? Pero conseguir 5 goles é moi escaso, non? Penso que canto máis ataques xogue formada a defensa islandesa, máis seguirá este problema no ataque do Porriño. As indicacións de Isma Martínez.
3 goles arriba o Valur de Islandia. 5 goles do Porriño en 20 minutos. E logo do tempo morto, moitas rotacións. Aparece Malena Valles como central no equipo porriñés e volve a pista Mica Casasola na primeira liña. Carolina Bono, Malena Valles e Mica Casasola. En la segunda línea está Maider Barros y Sarai na posición de extremos e Fukova como pivote. Ningún cambio no equipo islandés, sigue esa defensa 6-0. Bueno, ahora ten dúas centrales na primeira línea para xogar un para un con espacios, situacións moi abertas, ¿no? Esta Carolina con Mica. Moven as dúas internacionais argentinas. Hai aviso de pasivo. Busca o lanzamento Malena. Golpe franco. Outro ataque máis que se lle atragoa este ataque posicional do equipo galego. Unha pequena boa noticia. Volveu ao banco de suplentes Madi Bengoechea. Unha bolsa de seo no nariz. Mica, lanzamento de Mica. Aí imponse o poderío físico do equipo islandés. Sí, sí. Ese tipo de xogo non... Debería buscar un pouquiño xogar hacia fora, insisto, traballar 2 para 2 en zonas exteriores, co pivote, en fin, accións que non involucren tanto a zona central defensiva das islandesas, que é durísima. A pivote Einar Dottir, a máis veterana do equipo, 37 anos, tamén roza 1,80 m. Xoga August Dottir. Cambiou a defensa aí, unha hora moito máis aberta, puxo a Maider Barros aí no avanzado, e os segundos defensores tamén moi abertos. Sarai con Sturru Dottir, balón cara ao extremo, lanzamento dentro do extremo. Estaba moi pechada, ben Fátima Yelén. Move Porriño, Aitana. Insiste Aitana, golpe franco. Bueno, que leva Porriño máis de 8 minutos en marcar un gol. Lembramos que no minuto 14 o marcador era 5-5. Superamos ao minuto 22, 5-8. Mica Casasola, Malena Valles, Carolina con Maider Barros. Inicia de novo Porriño, ataque posicional, o bloqueo de Alicia Campo, pelota cara ao extremo, lanzamento dentro do extremo. Marca Sarai Martín. Pois dúas decisións de Isma que vanlle dar, polo menos van facer pensar ao equipo rival. A primeira abriu a defensa e a segunda é xogar 7-6, sin porteiro. Por tanto, ahora hai un cambio de situación que a ver como reaccionan as islandesas. Ainda que ahora baixou outra vez a 6-0 Porriño. Sturru Dottir, movendo con Magnus Dottir. Acapara todo o xogo a primeira liña do equipo islandés. Está aí a calidade de Sturru Dottir. Aitana con Carolina. 7 metros. Sí, que ten que haber sanción, sí. Exclusión clara de Haus Dottir. O que pasa que realmente a diferencia... Acaban de expulsión para Einar Dottir. A diferencia física é terrible, sí. Calquer contacto salen rebotadas as rapazas de Porriño, Mica Casasola, golazo de Mica. Segundo gol dende os 7 metros de Mica Casasola. Volve outra vez a 5-1. Bueno, eu penso que polo menos durante uns cuantos ataques debería xogar con defensa aberta aí. A ver que pasa, non? Está claro que con 6-0 pechado teñen recursos elas. Ahora teñen que pensar. Magnus Dottir. Con Agus Dottir, está Magnus Dottir. Agus Dottir, hay aviso de pasivo. Están sen porteira, Magnus Dottir. Y acaba de forzar un 7 metros. Pero estuvo lenta ahí Aitana Santomé.
Desde logo, no posto da primeira línea que xogue Magnus Dotter é onde teñen que ter máis cuidado e máis control dos espacios, non? Ana Palomino en portería para lanzar. Ásgeir, a extremo zurda. Lanzamento e gol, terceiro. Máxima goleadora do encontro. Con 2 de 2 dende os 7 metros. Estanlle sacando rendemento ás inferioridades o Valur de Islandia. 7-10. Últimos 6 minutos da primeira metade no Municipal de Porriño. Toca Casasola, Malena con Carolina Bono. Volve a pelota Malena Valles. Malena con Mica Casasola. A aparecer para defender ante él agora Lisa Thompson. 7 metros. Hai 7 metros moi claros. Que sofre Mica Casasola. Vai rotando adestrador islandés. En defensa agora dalle descanso a Sturludotir. E aparece Lisa Thompson para defender. E volverá a lanzar dende os 7 metros Mica Casasola. En portería, Reno Tudotir. 3 de 3 para Mica. Precisa Porriño recuperar un par de pelotas e montar un par de contragolpes. Sí, a ver en esta superioridade si consigue roubar algún balón e lle permite correr, ¿no? Porque xa superou o equipo galego aquel bache de estar moitos minutos en marcar. A pelota para Magnus Dotir con Sturludotir. Volve o balón para Magnus Dotir con el Aitana. Oh. Pero que non pode estar tan sola Aitana en un para un aí, Zukova ten que estar preto dela. Sturludotir, Magnus Dotir, que dano está a facer esta xogadora, que provoca outros 7 metros máis. Acaba de provocar o cuarto 7 metros pro Valur. E para lanzar Ásgeir Dotir. Ata o momento leva 2 de 2. En portería Fátima Yelén. Lanzamento. Cuarto gol no encontro. Terceiro dende os 7 metros. Dentro das desgracias que está a ter Porriño últimamente coa lesión de Mica Casasola, hoxe tamén a lesión de, bueno, o golpe, a ferida que recibiu no nariz Madi Bengoechea, unha baixa importante, porque que non está xogando nada. Maider Barros, gol de Maider. Este tipo de accións as que me refería eu, así, por as zonas exteriores, é moitísimo máis vulnerable o Valur. E ahora hai que controlar a Magnus Dotir porque ahora mismo é a única que está creándolle problemas. Volve a primeira liña titular do equipo irlandés, central, a directora de orquestra, cerebro deste equipo, Magnus Dotir. Esta Lisa Thompson. Lisa Thompson, Sturludotir. Case que perde ese balón Sturludotir, xoga cara atrás. Non avisan nin de pasivo a parella arbitral, agora sí, erguen o brazo. Balón por 6 metros, hai defensa interior de Carolina Bono. Acaban de atopar ouro nesta xogada sí. as xogadoras irlandesas. Outro pase maravilloso de Magnus Dotir, a súa pivote. Lanzamento de 7 metros. Cambio o lanzamento, marca o seu quinto gol no encontro. Cuarto dende os 7 metros. Ásgeir Dotir. 9-12, sigue a vantaxe de 3 goles pro equipo islandés. Vamos a ver outra vez o 7-6 que plantexa Irma. Volve a atacar con dúas pivotes, con Zukova, con Alicia Campo, espacio, gol de Mica Casasola. Fantástica Alicia Campo no bloqueo, doblando o pase a Mica Casasola e penetración entre 1 e 2. Magnus Dotir, Sturludotir, Lisa Thompson tampouco renuncian a un ritmo alto de encontras islandesas. E outros 7 metros máis
e todos forzados pola mesma xogadora, Magnus Dottir. A verdade é que está facendo unha primeira parte fantástica, É ahora mismo prácticamente o único recurso que ten no seu xogo de ataque. Os 7 metros que consigue, ou os lanzamentos. Cambio da portería porriñesa, volve Ana Palomino para lanzar. 4 de 4 hasta o momento. Aquel Dottir, lanzamento e golazo. Leva xa 6 goles. Dicía eu que coa selección de Islandia ven de xogar hai 3-4 semanas un partido de clasificación contra Israel, de clasificación para vindir o Mundial. Na eliminatoria esa marcou 18 goles, un partido 10 e noutro 8. Esta xogadora zurda. E hoxe ata o momento 6 goles, 5 dende os 7 metros. Último minuto e medio da primeira metade. Malena insiste en xogar no ataque con 7 porriños en porteira. Maider con Mika Casasola, lanzamento de apoio, vaya, golazo da Argentina. 5 gol. E a resposta dende o centro de Elias Dottir. Non renuncian a xogar un ritmo alto. Pero penso que tampouco debe renunciar Isma ahora mesmo a esta situación, non? É o risco que hai cando xogas así, pero está lle dando resultado. Por tanto, ten que asumir que poda pasar isto, non? Penso que o partido xa cambiou un pouco a dinámica. Xa non está tan atascado e tan fundido por Riño. 11-14, Mika. Toma Mika Casasola, o bloqueo de Zukova. E o árbitro que hai pasos da Argentina. Envío cara arriba, vai recoller ese balón. Elias Dottir. E acaba de marcar no contragolpe Elias Dottir. 11-15. 20 segundos. Pois é a máxima desvantaxe pro equipo galego. 11-15. Agora xa renuncia a xogar con 7 no ataque Isma. Para evitar unha perda de pelota. Malena, ven Malena. 7 metros de expulsión clara da xogadora islandesa. Importante, segunda expulsión no encontro de Elias Dottir. Quedan xogadoras que se colocan nesa zona central. Xogadora completa porque tampouco é mala en ataque, Outra das internacionais con Islandia. Colócase en liña de portería Reno Dottir. A porteira, gol de Mika. Sexto gol de Mika, 4 de 4, dende os 7 metros. Sturlu Dottir pediu tempo morto a Du Johansson. Ten 5 segundos para preparar a derradeira xogada da primeira metade. Primeira metade. Bueno, sabíamos que ia ser difícil. Sí, a verdade que sí, pero penso que ven moi marcada primeiro por as superioridades fallidas que creo que penalizaron psicolóxicamente o xogo de ataque de Porriño. Despois pola boa defensa da 6-0 islandés, sobre todo nesa zona central, atacando Porriño nos primeiros 15 minutos, incidindo moitas veces aí en esa zona que era máis fuerte defensivamente, e despois a actuación de Magnus Dottir que realmente en ataque a que lle está mantendo o resultado. Pois son as claves que ata o momento fan que o marcador conserva Sorbe Zendal Porriño 12, Valur de Islandia 15, 5 segundos. Que non haya exclusións agora, 5 segundos pro fin desta primeira metade. Sturlu Dottir, boa pinta, lanzamento. Vaya golazo, acaba de marcar Sturlu Dottir. Están dubidando os árbitros non está en tempo. A ver. Din que sí, os árbitros que sí, que están en tempo. Vaya golazo. Sí, vaya zurdazo que meteu. A ver, vamos a ver se ve o marcador. Non se ve aí. Vaya golazo para este 12-16 no tempo de descanso. Volve a desvantarse de 4 goles por o equipo porriñés. Tempo de descanso no Municipal de Porriño. Conserva Sorbe Zendal Porriño 12, Valur de Islandia 16.
Que tal, saúdos? Estamos vendo algunhas das imaxes desta primeira metade. Municipal de Porriño, tempo de descanso. Marcador de 12-16 pro equipo islandés, máis 4 pro Valur de Islandia. Primeira metade, pillo, onde a calidade da central Magnúsdóttir marcou as diferenzas no ataque, sobre todo polo que moveu o seu equipo, polos 7 metros que forzou e polas dificultades que tivo Porriño para atacar ese 6-0 físicamente tan poderoso. Sí, sobre todo ese período de 10-15 minutos que tuvo que sin marcar, quedando en 5 goles, costáballe moitísimo. Penso que ao final do primeiro tempo é unha luz de esperanza a que poida atacar con solvencia e sobre todo despois controlar un poquinho a Magnúsdóttir, porque realmente non só polos goles que mete, que non é unha goleadora excepcional, pero sí polos 7 metros e polas exclusións e polas asistencias que está dando as súas compañeiras. Penso que esas van a ser as dúas claves, non? Está quecendo Madi Bengoechea, perdeu case que toda a primeira metade por un golpe no nariz, marchou con sangue no nariz, a dorsal número 35 do Porriño. Volveu aló polo minuto 20 da primeira metade ao banco, pero cunha bolsa de xeo no nariz. É unha zona moi delicada como para volver nun partido como a este. Sí, pero tamén é o momento de arriscar o que haya que arriscar, non? É o momento de dalo todo e non reservarse nada, non? Por tanto, penso que si Isma o quere con 20 debería xogar tamén, non? Estivo algo máis de 8 minutos en marcar un gol, Porriño, sí, por eso ese foi o momento que se lle nublou, se lle baixou a persiana o ataque. E inda que as irlandesas non conseguían moitos goles tampouco, pero pouco a pouco iban abrindo ventaxa, non? A final acabou xogando con máis soltura, con máis frescura e abrindo moito xogo, cos laterales pegados á banda, dándolle moita anchura e conseguiu marcar máis goles, non? 12-16, máis 4 pro equipo islandés, pero algunha fisura ten que ter este equipo. Que lle puido ter dito Isma as xogadoras no vestiario? Bueno, eu penso que, desde logo, cambiar o chip, o ritmo de partido para min é fundamental. Estas xogadoras non poden xogar, aínda que elas non renuncian a xogar rápido tamén. Penso que o Porriño está moitísimo máis cómodo con o xogo rápido que a elas, non? E despois tratar de que a portería e a defensa consigan algunha recuperación de balón, algunha parada desas que levantan o ánimo e que provocan un contraataque, e manter a contundencia defensiva, como decíamos, sobre Magnúsdóttir, que é a xogadora clave do ataque islandés. Que vendo agora o marcador 12-16, bueno, un marcador curto, pero tampouco está mal. O que era atípico é que en 20 minutos o levase 5 goles. Sí, ese foi o lastre que pagou o Porriño, non? De todas formas, o partido ainda non está gañado para as irlandesas, non? Básicamente, a primeira premisa que ten que poñer sobre a mesa o adestrador no vestiario é que o partido podese gañar, e que hai que ir a por el, non? Outra cousa que despois vayan as cousas como teñan que ir, pero de momento non hai que arroxar a toalla para nada. Por certo, que eses que ven con camisola vermella son afeccionados e afeccionadas islandesas. Viaxaron 70 afeccionados dende Islandia, dende Reykjavik, aquí o Municipal de Porriño, que presenta unha entrada maravillosa. 2000 afeccionados para este partido. É un momento histórico na historia do club. Nunca viviu unha competición europea. Esta é a primeira vez que vive unha competición europea e chega a final. E non só por esta competición europea, porque xa estes anos, Pillo, estamos destacando o crecemento deste club, semifinalista de Copa, chegando a semifinais de Liga.
Estás xa instalado na elite do balonmán español. Efectivamente, eu penso que independientemente do que pase hoxe e do que pasou en Elche, que hai que valoralo. Non falamos dese accidente. Non, pero que a mellor hai que darlle unha volta, porque realmente a haber dúas ligas, digamos, dúas fases de liga, Elche claramente desperdiciou. En fin, que Elche era un candidato claro ao título e que podía gañar a Porriño porque por presupuesto e por plantilla, pois probablemente teña máis que o Porriño, non? Pero o que ti dicías é que o Porriño leva un traballo, Isma e Abel aquí co clube sensacional, que dou seus frutos agora. Desgraciadamente, como tamén decías ti, cando suele pasar isto é cando lle desmantelan o equipo, non? E vai non empezar de cero, pero si vai ter que volver a reconvertir e a queimar etapas, digamos, non? A Liga do Porriño este ano foi fantástica, a do ano pasado tamén foi fantástica, a lectura non se pode quedar en detalles ou en cuestións que puntuais, non? 7 xogadoras do Porriño marchan para a vindeira temporada, non estarán xa no equipo porriñés, certo é que xa ten o Porriño montado prácticamente o equipo agás algunha peza da vindeira temporada. Está no palco de autoridades o presidente da Federación Española, Paco Blázquez, a máis do vicepresidente da Xunta, Diego Calvo, do alcalde, obviamente, do Porriño, Alejandro Lorenzo, do presidente da Federación Galega de Balonmán, Bruno López. Hai que lembrarlle a Paco Blázquez que o calendario ten que ser máis racional que un sinsentido, que Porriño en 11 días xogue 4 partidos deste nivel, unha final europea e 2 cuartos de final da Liga Española. Sobre todo cando ves que os rivais, pois fano, non? O equipo islandés agarda que remate esta final para empezar a final da Liga Islandesa. Sacou o Valur dende o centro do campo, hai aviso de pasivo, defende Madi Bengoechea, balón para Lisa Thompson. Primeiro gol no encontro de Lisa Thompson, outra grandísima xogadora. Vimos a presenza de Madi Bengoechea na defensa de Porriño, así que arrisca o adestrador do Conserva Sorbecendal Porriño, e malia ese golpe no nariz, volveu a pista Madi Bengoechea. Xoga Paulina con Carolina Bono, Aitana, e a primeira liña que principiou o partido, Carolina, Aitana e Paulina. Golpe franco. Tiña gañada a superioridade xa Carolina Bono, aquí se lla dá a Paulina. E que están as islandesas cunha xogadora menos pola última expulsión, e vemos as dificultades que está a ter Porriño. Balón para Maider, paradón de Reno Tudotir. É que desde os extremos é complicadísimo meterle un gol a esta muller, eh? 1,93 centímetros. É curioso o que está a sufrir coa superioridade Porriño. Sí. Pois é un lastre, porque realmente son situacións de xogo que non se deben desaproveitar. E que xa malgastou dúas na primeira metade con parciais de 0-2, as dúas veces, e agora xa leva un parcial na contra de 0-1. Vamos a ver, Maider Barros aí tiña que tirar, porque lle deixaron tirar prácticamente, pero nas superioridades eu penso que debe tenderse a facer un lanzamento desde zona central, non? O sea, traballar unha acción combinativa que habilite unha xogadora no centro do ataque. Trabucouse agora, por fin, tamén se trabuca Magnus Dottir. Porque xa non é a primeira vez, e moitas veces se comenta que deixar tirar os extremos, cando tes un porteiro que recórdome de Kustov, recórdome de Stervik, porteiros dese nivel, pois prefería, defensivamente a opción era deixar que tiraran os extremos. Que lembramos, 1,93 centímetros, e aí tapa moita portería islandesa. Pois na batalla que hai nos 6 metros entre Lisa Thompson e Tukova, exclusión para a xogadora islandesa. Clarísima, é unha defensa moi dura, a verdad. Ten que recuperar Conserva Sorbecendal Porriño as boas sensacións coas que abriu este encontro. 12-17, 2 minutos, segunda metade. Isto é unha final de competición europea. Balón cara ao extremo, escapou ese balón a Laguna, xogou con Aitana con Paulina, móvese Paulina, Carolina entra, gol de Carolina Bono. Hai que suar moito para marcar un gol. Hai que ir descosendo puntada a puntada esa defensa, pero que lle está a custar a Porriño. Segundo gol de Carolina no encontro. 13-17.
Xoga Magnus, esta es Zurrudotir. Es Zurrudotir con Magnusdóttir. Magnusdóttir, balón cara ao extremo. Lanzamento de do extremo, segundo gol de Hausdóttir. O que está claro que nesta dinámica de partido a portería ten que facer un par de paradas desas de que levanten a adrenalina do ataque do Porriño, do xogo do Porriño. Tivo moita chega dende a portería na primeira metade Fátima Yelén. Sí, nos primeiros minutos, pero rematou o primeiro tempo con 4 paradas. Aitana, lanzamento de Aitana, acaba de cortar uns 7 metros. Magua que se lle fose moi alto. No tiro final e aparece Mica Casasola para lanzar los 7 metros. Manda Isma cambio defensivo, 5-1. Lanzamento de Mica. Gol de Argentina. Le va 5 de 5 dende os 7 metros. 7 goles, Mica Casasola. Bueno, vamos a ver esta defensa. Necesita un par de éxitos seguidos defensivos Porriño, Sabe Porriño que é o momento que ten que apretar. Está cunha xogadora menos o equipo islandés. Pide Isma Martínez que aumente a presión defensiva. Es Zurrudotir con Magnusdóttir. Está defendendo casi 3-3 Porriño, Augusdóttir, avisan de pasivos árbitros gregos. Magnusdóttir, hay pasos. É o momento. 2 minutos. Veremos o árbitro. 2 minutos, sí. Sí. Probablemente non escoitara, pero realmente seguiu a acción despois de que silbar o árbitro. Pois segunda exclusión que ve esa xogadora importante, leva ata o momento con Mica Casasola, goleadora do encontro, ela leva 6 goles, 5 dende os 7 metros. E a extremo zurda titular indiscutible, a que acumula todos os minutos. Paulina, boa pinta de Paulina, balón para Carolina, gol de Carolina. Bueno. Agora sí, empezan a sonar as trompetas en Porriño. Hai que remontar este partido, é unha final de Europa. 15-18. Chegou a estar con 5 abaixo Porriño nos primeiros minutos da segunda metade, 15-18. Xoga Zurrudotir, Magnusdóttir. Buena. La pelota acaba de recuperar Tukova, lanzamento de Tukova. Gol de Tukova. Bueno, pues esto era o que estábamos esperando, non? Vamos a ver si mantén esta eficacia defensiva e siguen atoradas un pouco as irlandesas, non? Este é o balonmán de toda a vida, os partidos gañanse na defensa. Sempre, casi sempre. Está defensivamente mellor Porriño. 16-18, balón para Lisa Thompson. Magnus, perda de pelota do equipo islandés. Xoga Carolina. Erro agora de Carolina, pero recolle Paulina. Rozou a recuperación de pelota Hausdóttir. Ataque posicional. Acaba de erguerse o Municipal de Porriño, 2000 gorzas animando a súas xogadoras. Carolina mono con Paulina, a batalla nos 6 metros, golazo, Paulina Buffon. Esta é unha líder que ten que aparecer. Internacional con España. A fantasía e creatividade do Porriño non pide tempo morto o adestrador islandés. Non, é curioso que non. Chegou a estar 5 arriba. Sí. Agora sí. Escoitoute, Chicho, escoitoute. Era... Xa tiña que haberlo pedido antes. Na miña opinión, por suposto, a que vale a del, que sabe máis que a min, pero penso que... Era capítulo 1 da teoría de escola de adestrador. Sí. E que de repente desapareceu e a máis está enganchado o pabellón. Un 5-1 de parcial, Lembramos aquelas palabras de Pillo no tempo de descanso. Queda moito partido. Queda non só partido, eliminatoria. Sí, o difícil, ahora hai que mantelo. Hai que manter a eficacia defensiva, hai que manter a eficacia de ataque, hai que xogar. Pero o difícil era facer isto, meterse outra vez no partido, non? Que moitísimas veces xa vas a remolque, xa non va. O máis difícil está feito, ahora hai que seguir por esta línea, non?
Vamos a ver que decisión toma tamén o adestrador, se fai algún cambio, se non, o irlandés. Penso que non, porque non é de moitos cambios este equipo. Bueno, cambio ningún, están as mesmas 7 xogadoras que principiaron o partido. Xa dixemos que apenas rota o adestrador Agus Johansson, mantén na primeira liña a Magnus Dottir, Sturridóttir e Lisa Thompson. Segue Porriño con esa defensa moi aberta. Sturridóttir, recuperación de Aitana. Recuperó Aitana Santomé. ¿Cómo se puede cambiar la dinámica de un partido en nada, en 5 minutos? Bueno, nada no, en 5 minutos, de acertos, de bo xogo de Porriño, lógicamente, non? Pero xa non son, a cara das irlandesas non é a mesma xa, Adrenalina máxima, acaba de meterlle a eliminatoria Porriño, balón cara arriba de Paulina. Non funcionou ese play, esa conexión habitual, por certo, Paulina Mica Casasola. 17-18. Bueno, pues erro de ataque, hai que apretar aquí en defensa outra vez. Sigue defendendo como avanzada de Lucía Laguna no equipo porriñés. O cambio táctico de Isma Martínez foi determinante na segunda metade. Esa defensa aberta. Lisa Thompson con Magnus, volve o balón a Lisa Thompson. Hai que facer un golpe franco. Dalle ritmo tipo islandés. Boa defensa de Aitana Santomé. Y maravilla, aquí fantasía de ambiente no municipal de Porriño. Busca o balonmán galego un título. O balón para Sturridóttir. Bueno, eso tamén era o que esperábamos tamén. Fátima Yelén. Primeira parada. Primeira na segunda metade. Chega no minuto 8. Vaya parada acaba de facer Argentina. Unha das que marchan despois de 8 temporadas en Porriño. A vindeira campaña estará no balonmán húngaro. Loga Fukova con Paulina, Aitana, volve a pelota Paulina, Carolina, balón para Fukova, gol de Fukova. 18, empata partido Porriño en 9 minutos. Vaya 9 minutos defensivo, Magnus Dottir. Vaya loucura de 9 minutos da segunda metade. Porriño ten que facer un golpe franco aí no primeiro contacto da defensora que este máis avanzada, ten que facer golpe franco porque realmente como lle chegue en 2 pases o balón a Magnus Dottir vai haber problemas. E que o equipo islandés levaba, agora marcou Magnus Dottir, pero levaba en 8 minutos e medio son 2 goles. 2 goles, sí. Terceiro gol no partido de Magnus Dottir. Xoga Maider Barros, no cruce con Aitana, volve Aitana. Arriscou a Moañesa, sostivose no aire, superou a Renutu Dottir, lanzamento dentro do extremo, marca dentro do extremo, Raux Dottir, terceiro. Non adoitan ser esas extremos desa posición as máis fiables do equipo, pero se suma 3 goles Haus Dottir. A extremo esquerda. 19-20. Primeira liña Carolina, Paulina e Aitana. Non hai cambio defensivo no equipo islandés. Carolina chegándose aos 6 metros, volve a xogar con Paulina, maga Paulina o lanzamento, pasos de Paulina. Necesita Porriño no ataque, máis de Paulina Buffon. Joga pelota Lisa Thompson. Ataque posicional do Valur. Lisa Thompson, Sturridóttir. Eso, xa non pode volver o balón aquí cando se mete no lateral dereito. Lisa Thompson, Magnus Dottir. Balón para 6 metros. A batalla de Fukova. O árbitro indica 7 metros e exclusión de Fukova. Se aí Fukova non pode, en unha defensa tan aberta vai haber moitas liñas de pases abertas desde a primeira liña. Fukova non pode acuarse coa pivote porque vai ser exclusión. Ten que traballar en anticipación, metendo o brazo diante, porque aí non vai a ter axuda prácticamente de ninguna compañeira. Segunda exclusión importante de Fukova.
Cambio na portería de Porriño. Non hai quen que saque un lanzamento a este extremo. Leva 6 de 6 dende os 7 metros. Asgersdóttir. E acaba de tomar 2 goles de vantaxe o Valur. Daquel 18-18, estamos agora en 19-21. Aitana. Finta de Aitana, dio árbitro que golpe franco non 7 metros. Coa expulsión de Zukova apareceu en pista Alicia Campo na posición de pivote. Ataca sen porteira Porriño. Estalle pedindo a Aitana a parella arbitral, os colexiados gregos, a Fotakidis e a Kinafidis, que hai que secar a pista. Necesita tamén o equipo de Isma o alento da bancada. Sí, non é clave, en estos momentos é clave. Como están a disfrutar os afeccionados e afeccionadas que hai no pabellón, porriñesas e tamén islandesas. Toca Carolina Bono, Carolina, volve o balón a Argentina, Carolina Bono, lanzamento de Carolina. Por onde atopou un pouco Carolina Bono, non o sabemos, pero conseguiu marcar o seu cuarto gol. Vaya gol de Carolina Bono. E o árbitro grego dicíndolle a Magnus Dottir, sí, que non faga flopping. o famoso flopping, nada de simular faltas en ataque. Está Lisa Thompson, Lisa Sturridóttir, volve o balón a Lisa Thompson. Defenden inferioridade Porriño, unha xogadora menos. Lisa, balón por 6 metros. Oye, exclusión por un empurrón de Madi Bengoechea e 7 metros. Bueno, hay realmente 7 metros sí, pero exclusión pareceme un pouco riguroso. Pois queda con 4 xogadoras Porriño, porque está excluída Zukova e agora ve a exclusión Madi Bengoechea. Bueno, vendo esa repetición parece moi rigorosa. Non cambiou de lanzadora o Valur, outro gol máis. É realmente impresionante, 7 de 7 leva en 7 metros. Sí, sí. 8 goles no partido, 7 dende os 7 metros. E outra vez volvo a xogar con fogo porque lanzou a altura da cabeza. Porriño ataca agora, vai recuperarse a Zukova, recupera a Zukova, ataca sen porteira, pero xa ten 6 xogadoras en pista. Carolina con Paulina, 20-22. A pelexa de... Oi, dio árbitro que non hai nada na caída de Zukova. Dio árbitro grego que non hai nada na caída de Zukova. Zapateou a defensora, Está protestando o adestrador de Orbe Pendal Porriño, Isma Martínez. Zukova defendendo, ten xa 2 exclusións. Sí, clarísimo. Vimos la repetición como hay un agarrón de camiseta, claro, clarísimo. Boa parada de Fátima. Parada importante. Sí. En inferioridade, importante esa parada, sexta no partido de Fátima Yelén. Non están a cometer grandes erros os árbitros gregos, pero ya comprobaron que esa repetición, agarrón claro, moi claro que sufriu Zukova nos 6 metros. Esta é Aitana con Paulina, circula Paulina longo, no cruza agora con Carolina, 6 metros. Golpe franco, atopou un muro Carolina Bono. O bloqueo de Zukova tamén, rondando o reglamento. Hai moito kilo, moito centímetro con Eliasdóttir e Einarsdóttir. Gol de Paulina. Esto vai meter moitísimas dudas a defensa plana 6-0 ás irlandesas. Van ter que darlle un pouquiño máis de profundidade sobre a zona de Paulino, sobre todo, e vai permitir un maior xogo, máis espacios para Zukova. Superou ese momento, ese pequeno momento crítico de 2 exclusións. Porriño segue metido no partido na final, un gol abaixo. Baixa defensa Porriño.
xa non defende agora tan aberto, volve o 6-0, Ben Maider Barros contundente ante Lisa Thompson, Sturludotir, outros 7 metros máis. E o noveno, 7 metros na contra de Porriño. Aí Aitana ten que interpoñer o corpo diante da xogadora, porque a axuda da exterior é 7 metros seguro e 2 minutos. Fátima Yelen en portería, 8 de 8, que barbaridade. Moitas veces os adestradores cambiades a unha xogadora, ao cuarto penalti ou ao quinto, como moito. 8 de 8, por 14 penaltis no partido, 14 penaltis. 5 para Porriño, 9 para o equipo islandés. 21-23, segue a manexar ese máis 2 o Valur de Islandia no marcador. Toda Carolina, esta é Aitana, ven Aitana, 7 metros. Houbo cambio na portería do Valur e dirán por qué, porque en 15 minutos a xigante Reno Tudotir só levaba unha parada. Riguroso tamén os 7 metros, Entrou Argrímsdóttir. Bueno, agarra un pouco da camiseta. Mika Casasola nos 7 metros, gol de Mika. Tampouco está nada mal Argentina. Oitavo gol, 6 de 6. E vemos que non está ao 100% aínda, que non tería máis minutos no ataque de Porriño. 22-23, sigue apretando o marcador. Volve Reno Tudotir, a portería islandesa. Lisa Thompson. Casi os pasos, rozando os pasos, Lisa Thompson. Hai aviso de pasivo. Sturludotir, Magnusdóttir. Ahora estuvo ben. Boa recuperación de Zukova. Fantástica Zukova ahora con o brazo diante da pivote. Carolina. Non contra un, Carolina mete o balón cara ao extremo, chega pelota ao extremo moi cerrada. Estaba cerrada Lucía Laguna. E a parada segunda, sexta no partido de Reno Tudotir. É difícil tamén controlar as pulsacións do corazón, Fillo. Bueno, vamos a ver, claro que é difícil, aí hai opción de lanzar, hai que lanzar, non? Pero ao mellor non está de máis taparse un pouquiño e soltala, digo eu, non sei. Calmar, queres calmar? Porque está claro que para a defensa islandesa o mellor é que haya lanzamentos de zonas dos extremos. Ese é Magnusdóttir con el Amadi Bengoechea. Hai aviso de pasivo que danlle dous pases, di o árbitro grego. En Amadi Bengoechea, ausencia moi importante na primeira metade de Porriño, porque levou un golpe no nariz. 2-2. 2-2. Sensacional con gol de Elias Dotter. Si, aí non estuvo Amadi Bengoechea, non estuvo atinada. O que está claro que en situacións complicadas de pasivo, de tal, a que vai decidir é Magnus. Sí. Entón hai que estar especialmente atentos con maior densidade de defensoras na zona na que este Magnus. Lanzamento e gol de Aitana. Está collendo galón no ataque do Orbe Pedal Porriño a Moañesa Aitana Santomé, que sempre vai ao límite en todas as súas accións. Soltou o brazo, marca o seu cuarto gol. Volve Isma a adiantar moito a defensa, que tan bo resultado lle deu nos primeiros 10 minutos da segunda metade. Xoga Sturludotir, Magnusdóttir, lanzamento poste de Magnusdóttir, recolle o reseite Zukova, ataca para atacar, para empatar Porriño. Aitana, o límite Aitana, acaba por ver a Carolina Bono, Carolina con Paulina. Como se está a mover nos 6 metros Zukova. E ollo unha cousa que pode ser importante. Venme á mente o balance defensivo que fixo Magnusdóttir. Reventadiña esta muller. Ollo que entramos en minutos donde sin rotacións o equipo que máis rotacións fixo vai ter certa ventaxa, non? En tema físico. Estaba pedindo unha falta a Aitana Santomé, defensora. Hai aviso de pasivo.
A verdade é que foi o límite a defensora Björnsdóttir, que chegou a golpear a faciana de Aitana Santomé. Aviso de pasivo, Zukova xogou con Carolina Maider, estrelouse contra as defensoras. Complicada que tivera éxito esa acción. Insisto, a Magnusdóttir non está tan fresca como nos minutos iniciais, no primeiro tempo. O adestrador Agus Johansson está dosificando máis no ataque a Zurrudóttir e a Lisa Thompson. A central dorsal 33, esta que ten a pelota e a líder, lanzamento gol. Por falar. Sí, é que move o equipo, define 4 goles, cantidade de 7 metros que provocou, tempo morto que solicita Isma. Leva toda a segunda metade, desde aquel 18-18, manexando despois esa mínima vantaxe de 2 goles o Valo. Fíxate o que che digo eu. Se estuera aí, lógicamente, Isma saber máis que a min e tal, eu incluso me plantearía facerlle unha mixta a Magnusdóttir, que non entrara en xogo de ataque. É arriscado e... Claro, aquí abierta. Aitana, Nadia, Sarai y Maide. Temos o micro aí, pero non chegamos a escoitar a Isma. Hai demasiado barullo no pabillón. Demasiado rebumbio. Sí, pero bueno, é bo que haya isto, é bo. E porque o público está enganchado, faltan 10 minutos. Partidazo, 23-25. Falabas dunha mixta sobre... Bueno, como para probar un pouco, porque realmente é o único recurso ahora mismo que está tendo contra esta defensa aberta o ataque islandés, non? Xa non solo en finalizacións, como foi este caso, sino en asistencias, en darlle calidade un poquinho ao xogo de ataque delas. Que fai Isma no tempo morto, ataca con 7 xogadoras. Sí. Retira a porteira e mete unha xogadora máis en pista. Esta é Aitana, lanzamento de Aitana. Pois non lle saca expulsión. Estaba agardando se o árbitro sacaba ou non sacaba expulsión. Pois penso que de expulsión, Vendo sobre todo o que acontece nunha área e noutra. Lembramos aquela de Madi Bengoechea que lle sacou a máis de 7 metros o castigo de expulsión e, sen embargo, agora os árbitros... Aparte que Thompson fai unha acción moi perigosa, que tocarlle o brazo de lanzamento cando ten en alto e armado para lanzar. Na portería xigante, Renotudóttir, primeira que lle saca a Mica Casasola. Levaba 6 de 6, 6 de 7. Que grande esa porteira. E ataca para colocarse 3 arriba o Valur. Lisa Thompson, Sturrudóttir. Perde a pelota Sturrudóttir. Exa defensa adiantada de Porriño. Manda a presionar Isma, a Lucía Laguna, a Aitana Santomé, a Madi Bengoechea. Móvese Sturrudóttir. A Sura foi de Zukova. 9 minutos pro fin deste primeiro capítulo da final da European Cup. Queda ainda o partido de volta o vindeiro sábado en Reykjavik. Estáse decidindo un título europeo. Marcou golpe franco a parella arbitral. Esta é Magnusdóttir. Lisa Thompson, trayectoria longa. Hai que facer falta aí. Marchou Sturrudóttir de Madi Bengoechea, de Zukova. Tivo que aparecer Aitana Santomé para frear a lateral zurda do equipo islandés. Magnusdóttir, lanzamento alto. máis cansanzo, menos precisión. Tamén un poquinho estaba desesperada xa, Sí. Xoga Malena, Malena con Aitana, lanzamento. Vaya golazo da moañesa. Onde meteu a pelota Aitana. Vaya golazo.
volve outra vez a apretar o marcador. Orbe Zendal Porriño 24-25. ¡Qué maravilla de partido esta final europea buscando balonmán galego! Primeiro título europeo. Parada de Fátima Yelén. Esta cae Malena. Trabucouse Malena Valles. Ademais o pase foi en bote, o cual perde forza. Ese pase era moi difícil, sí. Xa directo sería complicado porque había xente polo medio, no? Pero en bote xa, tal como está de pega o balón, seguro xa amortigua no imposible que chegara. Pois malgastou o ataque Orbe Zendal Porriño para empatar o encontro. Sturludotir, Lisa Thompson, balón cara ao extremo, lanzamento, segundo, que lle saca, segundo, e oitava parada de Fátima Yelén. Segundo lanzamento que lle saca Hausdottir. Aitana. 7 metros, 2 minutos. E ten que haber expulsión clara, moi clara, para Sturludotir. Vaya partidazo está a facer Aitana Santomé, que se foi a salvadora clave na semifinal na República Checa. Pero é que non solo partido, está facendo unha tempada sensacional, a verdad que é sensacional. Isto é máximo nivel, hai que valoralo máis, non? Pero a tempada que leva en xeral é boísima. Lanzamento de Malena, gol de Malena. Cae o Municipal de Porriño. Dende aquel 18-18 empata o encontro Porriño. E o 18-18 fuera no minuto 39. Tiveron que pasar 14 minutos para volver a empatar o encontro. Xoga Lisa Thompson, con el Aitana, balón cara ao extremo. Avisan de pasivos árbitros. Está Magnus Dottir. Dúbidas, Lisa, ven Aitana. ¡Ay, qué gol! Y acaba de inventar Lisa Thompson. Calidad de lanzamiento de cadeira, pero aí Aitana tiña que baixar un pouquiño. Lanzamento de Aitana, a parada, oitava no encontro de Renot Dottir. Volve a pista Paulina, na primeira línea, Paulina, Malena Valles e Aitana. Paulina, Aitana. Outra vez. Outro de Aitana Santomé. Ten unha mina aí entre 1 e 2. Insistimos en que este tipo de defensa sempre hai que traballar as zonas exteriores, ou casi sempre, non? ¡Qué maravilla, qué maravilla! Unha das que quedan a vindeira temporada en Porriño, unha da casa. Aitana Santomé era unha rapaza e saben de Moaña o adestrador Isma Martínez viña aquí a Porriño a adestrar. Lisa, lanzamento dentro do extremo. Que calidade ten dentro do extremo. La muller non falla unha, Dottir. 10º gol no partido. Xa están os números que ten coa selección islandesa. Xoga Malena, Paulina, balón cara ao extremo. Bueno. Hai de Carlos. Estaba Aitana dicindo agora o preparador físico do Porriño, Amallo, que non pode máis. E Isma acaba de chamar a Mica Casasola. Pois se Aitana non pode máis, imagínate as islandesas que non descausaron ningún minuto. Ui, calidade de Lisa Thompson, balón para o extremo. Área. Pisou Hausdottir. Vaya escenario. Dende o 1-0 de partido, ataca para colocarse diante do marcador Porriño. 25-25. Colle aire nos pulmóns Aitana Santomé, aparece na pista Mica Casasola. E Paulina con Mica, de novo Paulina cara ao centro, Malena Valles. Ai, estaba dentro xa. Podía seguir como un coitelo Malena Valles. Avisan de pasivos árbitros, a pelota para Paulina. Pasos de Paulina. Dubidou aí en lanzar ou pasar. Que magua Malena Valles. Estaba, tiña espacio, sí. Tiña un corredor para espacio. meterse na área islandesa. 4 minutos intensos, frenéticos. Emoción e adrenalina en Porriño. No Municipal.
Vaya partidazo de balonmán estamos a vivir. Isto é digno dunha final. A final da European Cup. A defensa de Fukova. Lisa Thompson cara ao extremo. Cuarto lanzamento seguido que falla. Hausdottir, si non estaba xa cando pisou o anterior, xa baixou coa cabeza gacha. Xa dicía eu que non era, cando levaba 3 goles, non era das que soían ter moita precisión no ataque islandés. Isto xa é máis natural. 27-27, 57 minutos, faltanlle 3 a este partido. Xoga Maider, Mika Casasola. Eso é. Balón de Argentina. Desde a Pampa Argentina acaba de marcar Mika Casasola. O seu noveno gol. Fukova. Sí, pero yo... Vaya golazo de Mika Casasola. Magnus Dottir con Sturludotir. Ataque longo do Valur, islandés. Ven a Icana de Fukova. É increíble o ambiente que hai, increíble. ¿Cómo está apretando o Municipal de Porriño? ¿Cómo está apretando o Municipal de Porriño? Magnus Dottir. Terceira para Fukova. Sí, además innecesaria, sí. Estaban no límite. Sí. Terceiro de cartón vermello por esa terceira exclusión Fukova. Estaban xa no límite que tiñan que rematar ese ataque posicional o Valur islandés. Estaban 12 metros aí. Simplemente baixando, facendo cambio do oponente. Solucionaba. A exclusión foi clarísima. Sí. E agora, últimos 2 minutos de partido. Últimos 2 minutos cunha xogadora menos Porriño e unha xogadora máis o Valur. Lisa, Magnus Dottir, Sturludotir. Ollo o balón a Magnus Dottir, Lisa Thompson, Magnus Dottir. Dúbidas no equipo islandés. Aviso de pasivo. Magnus Dottir, balón cara ao extremo. Outro máis. 11 goles. Asgeir Dottir empata o encontro 28-28. Que calidad ten no lanzamento, varioulle a distintos ángulos. Minuto e medio pro final. Ten ainda tempo morto Isma Martínez. Ataca agora sen porteira. Aitana que volveu a pista. Paulina, Malena con Paulina. Quere meterse Paulina e é moi complicado. Moi complicado. Son ferrotes na zona central as xogadoras islandesas. De nova pelota para Paulina. A parada de Reno Dottir. O que sí queda claro é que a eliminatoria vai quedar aberta a final. Vai quedar aberta para Reykjavik. E aí volverá a estar a televisión de Galicia. Tempo morto. Solicitou tempo morto Agus Johansson. Acompañamos toda a temporada esta viaxe europea ao Porriño. Estaremos tamén en Reykjavik. Tempo morto do Valur. 28-28. Tempo morto do equipo islandés. Últimos 40 segundos. E compre lembrar que está cunha xogadora menos Porriño pola expulsión de Fukova. Bueno, pues aquí está a clave do partido, hora da victoria, non? Imos ver en inferioridade do Porriño. Sturludotir. Lanzamento e gol con manón de Magnus Dottir. Quinto, 28-29.
20 segundos. Unha opción moi clara de cruce un lado e volta ao lateral dereito e Magnus Dottir entre 1 e 2 con moitísimo espacio, aproveitando a superioridade. Lógicamente o Porriño vai ter máis dificultades ao estar estes últimos minutos decisivos sin unha xogadora. E agora quedan 20 segundos, prepara unha última xogada Isma, veremos se ataca con ou sen porteira. Eu penso que vai estar sin porteira. Sí. 6-6, sí. Para decidir quen vai ser a campeona da European Cup EHF. Que tolemia de pabellón, Dios mío. Está disfrutando a xente, pero que se aproveite eso de cara a próximos partidos e a tempada que ven. Ataca Porriño, últimos 10 segundos. Primeira línea con Malena Valles, Carolina. Esta que ten a pelota. Carolina Bono e tamén Mica Casasola. 4 segundos. Balón para Mica. Ten que lanzar Mica. Gol, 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 gol. Mica Casasola outra vez máis desde Argentina para empatar. Vaya partidazo, Pillo, que estaba sendo rácano de goles. Sí, 29-29. O segundo tempo do Porriño foi fantástico. As irlandesas na súa línea, con máis problemas por momentos, pero o segundo tempo do Porriño foi sensacional, non? O cambio táctico da defensa de Isma, metendo unha defensa aberta, dándolle moitísima máis, obrigando o ataque rival a pensar e a sair da súa zona de confort. Dúas xogadoras, Magnus Dottir e Argersdóttir, que mantiveron o marcador. Realmente o de Argersdóttir de libro Guinness, non? Ese é un pouco o resumen. Vaya ambientazo agora os saúdos das xogadoras irlandesas, tamén cos 70 máis ou menos afeccionados que solicitaron entradas desde Islandia para estar aquí neste partido de ida da final. Tamén o saúdo das xogadoras do Conserva Sorbe Cendal Porriño, os 2000 afeccionados que enchen o municipal, e a lectura ten que ser que sí que é posible en Reykjavik. Home, polo menos habrá que ir ali tratando de pelexar polo tema, non? Visto de como foi o primeiro tempo, isto casi é dar vida para o partido de volta, non? Vai ser difícil, vai ser moi complicado, pero desde logo creo que este segundo tempo é o que lle ten que marcar o camiño ao Porriño para xogar alá en Reykjavik. Vimos aí ese gol repetido de Mica Casasola. Ollo, 10 goles no partido de Mica Casasola, que sae dunha lesión no cello que lle impediu xogar o mércores nos cuartos de final da Liga. Con non moitos minutos realmente, con minutos bastante ben xestionados por Isma, non? E curiosamente o primeiro tempo acaba con un gol no último segundo do Valur, e no segundo tempo con un gol no último segundo de Casasola. Partidazo, desde logo. Partidazo. Ida da European Cup EHF final. Esta é a gran final. Está en xogo un título europeo. Vaya fantasía de ambiente vivimos os en Porriño. Queda unha semana para decidir quen son as campeoas. E hai máis para despedir. Resultado Conserva Sorbe Cendal Porriño 29, Valur de Islandia 29. Todo aberto e moi emocionante pro partido de volta en Reykjavik.